Pois entón, mentres poñemos aquí o PowerPoint a funcionar, vou aproveitar para presentar a Edelmiro, ainda que eu creo que non fai falta, eu creo que coñecido a maior parte dos que estades aquí. Tedes o seu currículum entre a documentación que se vos deu na carpeta e entón non me vou a molestar en lelo, pois porque o podedes consultar, simplemente vos direi que unha persoa é profesor do Departamento de Economía Aplicada, é unha persoa cunha traxectoria brillante no plano académico, que tivo importantes responsabilidades políticas no diseño da política de desenvolvemento rural e, ademais, se vos dades conta, ao longo da súa charla antes se falaba Pejerto de que o profesor Balboa é o autor dun desos libros de referencia que pois, os que somos docentes lles decimos a todos os estudantes que teñen que ler, que é o libro de Balboa. Bueno, pois el formou parte do equipo que redactou outra desos libros de referencia sobre os comunais galegos, sobre os montes veciñais galegos, que o libro elaborado, publicado en Xerais no ano 2006, do grupo dos comuns, que pois, probablemente será a visión máis global que hai hasta o momento sobre a realidade dos montes na actualidade. Entón, con el, continuamos afondando na realidade dos comunais e vamos a adoptarse a unha perspectiva que está moito máis pegada á realidade actual. Entón, Edelmiro, cando queiras. Moi ben. Está comprobando que funciona. Bueno, bons días a todos e a todas. Agradecer o convite dos organizadores de Mar e de Pejerto para participar e agardo que despois da miña intervención nin eles, nin todos que estades presentes vos arrepintades da decisión. Eu pretendo facer algúns apuntes, apuntar algunhas notas sobre o presente e o futuro dos montes veciñais en Mancomún en Galicia, pero enmarcado iso no que denominei o problema máis global da terra. E que entendo por hilo, de que falo? Pois das grandes deficiencias que existen hoxe no aproveitamento deste factor productivo, da terra, e no feito de que iso ten en gran medida como causa de fondo un desaxuste cada vez maior entre a estrutura da propiedade e o marco institucional ligado á propiedade da terra e as necesidades actuais da sociedade galega. Creo que aí foi xerando unha bifurcación cada vez maior e iso está en boa medida na orixe das deficiencias que hoxe temos no aproveitamento da terra. Ben, ese é o marco no que quero falar do presente e o futuro dos montes veciñais. Aí tedes o esquema que vou seguir na exposición. Os dous primeiros apartados son esencialmente introductorios para contextualizar os montes veciñais. Tratarei de pasar bastante por encima deles, é dicir, no primeiro, pretendo facer un recorrido breve da que boa medida xo fixo Balboa antes, sobre os usos da terra na agricultura galega e o papel do monte, é dicir, onde vimos e onde estamos hoxe. No segundo, referirme dentro das terras de monte os tres grandes tipos de superficies que temos que distinguir hoxe en función da súa propiedade e a partir de aí, e os montes veciñais son unha parte, son un deses tipos, a partir de aí centraríme xa nos montes veciñais en Mancomún, apuntando algúns datos moi básicos sobre o que é a súa realidade actual. No apartado cuarto, que é onde seguramente me estenderei máis, pretendo aportar algunhas reflexións sobre o papel que cumplen e que poden cumplir os montes veciñais en Mancomún no medio rural galego do século actual e, ao final, atrevereime con algunhas directrices e propostas, se me dera tempo, incluso algunhas cuestións para o debate. Teño que decir, despois de velas, sin mollarme demasiado. Estou disposto a mollarme máis despois no debate. É que cando vin, ao final, as diapositivas que proposta, vai sonar un pouco plano. Se vos parece que é plano, despois podemos entrar en máis concrecións. Entón, comezando co primeiro apartado que decía que era esencialmente introductorio. Como todos sabedes e lembrábanos Balboa, por tanto, non me vou estender. Históricamente, en Galicia, o que entendemos hoxe por espacio agrario, as terras cultivadas ou a pastos de forma permanente, ocupaban só alrededor do 25% do territorio. As 3/4 partes restantes eran terras de monte. Pero cun matiz importante, esas terras de monte eran obxecto dun aproveitamento moi intenso e diversificado que incluía moitos aproveitamentos gandeiros. Consecuencia, ademais das terras que eran cultivadas ou dedicadas a pastos de forma permanente, unha gran parte das terras de monte incluiríamolas hoxe nun concepto amplio de superficie agraria.
porque eran obxecto de aproveitamentos agrogandeiros. Traducido en estatísticas, no ano 62 fixose o primeiro censo agrario en España. Pois ben, no censo agrario do ano 62 contabilizaba en Galicia unhas 640.000 hectáreas de cultivos e prados, pero a iso habría que unir 940.000 hectáreas de monte que, según o propio censo, eran aproveitadas como terreo de pastoreo polo gando, eran pacidas regularmente polo gando. Co cual, se sumamos iso e sin ter en conta outras posibles terras de monte que foran obxecto de un aproveitamento tamén en forma de cultivo temporal, teríamos que o espacio agrario en sentido amplio ocupaba ao redor de 1.600.000 hectáreas, que eran máis do territorio galego. Ben, esa situación, esos aproveitamentos que se manteñen ata mediados do século XX, mudan de forma sustancial, de forma radical nos últimos 60 anos. A evolución foi moi diferente dunhas a outras comarcas, dunhas a outras parroquias, pero se houbera que resumir as tendencias a nivel galego, hai tres grandes procesos. Retrocede fortemente o espacio agrario, poderlo ver neste gráfico, de 1.600.000 hectáreas que contabilizaba o censo agrario do ano 62 a 650, 700.000 na actualidade, nas últimas estatísticas de estruturas agrarias. Por tanto, primeiro gran cambio, retrocede a fronteira agraria, aquele espacio traballado regularmente para actividades agrogandeiras. En paralelo, produce unha forte expansión da superficie arborada e, terceiro gran proceso, aumenta aínda en maior medida as superficies abandonadas. Tanto polo abandono de terras de cultivos e pastos de explotacións que deixan de estar en activo e que esas terras non son transferidas a outros agricultores, como aumenta moito as superficies abandonadas pola desaparición dos aproveitamentos tradicionais do monte. E iso acompañouse, esa forte expansión, por un lado, a expansión da superficie arborada, por outro lado, abandono en gran parte, na maior parte das terras de monte, iso acompañouse dun proceso que xa foi saindo ao longo da mañá, pero que quero recalcar aquí, é a desvinculación da maioría da poboación rural e tamén da maioría dos propietarios, tanto das terras de monte particular como dos montes veciñais, a desvinculación da maioría dos propietarios do monte, posto que a súa actividade económica, o seu sustento, deixou de depender do aproveitamento desas terras. Esas tendencias prosiguen en xeral nas décadas recentes. Poñemos aquí isto sacado dun traballo de compañeros de Lugo, un deles tristemente e prematuramente falecido, Rafa Crecente. Eles analizaron a partir de documentación máis sólida que os censos agrarios os cambios no uso da terra a partir da integración europea os 20 anos seguintes e o que se observe basicamente unha continuidade dos procesos anteriores con algunha novedade. En concreto, nestes 20 anos hai un claro retroceso da superficie dedicada a cultivos e pastos, tedes aí a cifra. Redúcese tamén, según os datos, a superficie de mato e dase un novo aumento da superficie arborada e aumenta de forma significativa o territorio ocupado por usos urbanos, en sentido amplio. Eles resumen ben nos tres rótulos. Os cambios dos usos da terra que se dan nos últimos 20 anos poden resumirse neses tres procesos. Urbanización, forestación, abandono. O resultado é a situación actual, que non vos canso con cadros, simplemente, digamos, os feitos fundamentais. Dos casi 3 millóns de hectáreas de que consta o territorio galego, hoxe a superficie aproveitada para cultivos e pastos limítase, según os datos dos últimos censo agrario e se collemos estadísticas de estruturas agrarias máis recentes, limítase a unhas 650.000 hectáreas. Iso é o 22% do territorio, que en termos comparativos supón que Galicia aproveita para usos agrogandeiros a mitade do que é a media da Unión Europea ou a media española. Non entro en matices, un pouco máis da mitade, un pouco máis. Entón, temos un espacio agrario moi reducido que esencialmente se corresponde co que era históricamente, non está nos mesmos sitios, co que era históricamente obxecto dun aproveitamento agrogandeiro continuado. Quitando as terras improductivas dedicadas a usos urbanos, quedan os 2 millóns de hectáreas en números redondos dedicados a monte. Delas, entre 1,4 millóns arboradas, pero só unha parte pequena, non entrarei aquí en debate, creo que non máis de 300.000 no mellor dos casos, 300.000 hectáreas, só unha parte pequena desas terras arboradas están ordenadas para a produción silvícola e son obxecto dunha explotación silvícola, o resto é a natureza que fai o seu traballo, e quedannos de 600.000 a 1 millón de hectáreas total, de forma casi total, abandonadas. Isto esconde grandes diferencias a nivel municipal e parroquial e reproduce aquí un mapa
que está tirado dese traballo que antes comentaba de Corbelle e de Rafa Crecente, eles elaboraban unha tipoloxía das parroquias con datos a nivel parroquial según as tendencias dos usos do solo neses 20 anos, 1985-2005. Pero, en boa medida, esta tipoloxía non só reflicte que pasou a película deses 20 anos, son tamén a foto, cual é as diferencias nos usos da terra que encontramos na actualidade. Como hai 8 tipos ou 6 tipos, isto préstase mal a resumir, pero, basicamente, isto configura non son a Galicia en canto aos usos do territorio con 3 grandes partes, que podemos dividir en distinguir 3 grandes tipos de situacións. A primeira é o que está en branco, é o que eles denominan o rural urbanizado e forestado. Moi pouco espacio cultivado de pastos e da superficie forestal a maior parte arborada e cunha presión de usos urbanos cada vez maior. O que está en branco. No extremo contrario, que denominan rural abandonado, onde predominan principalmente o mato e tamén, en algúns casos, frondosas. É o que está en oscuro, os 2 tonos máis oscuros, que vedes que colle Serras Orientales de Lugo e toda a metade oriental e meridional de Ourense. E, finalmente, o que está en tonos así, cor crema, máis ou menos moi malo para as cores, o que les denominan rural activo, que tamén podíamos chamar interior gandeiro. É onde está concentrada a actividade gandeira, sobre todo de leite, na actualidade, e onde o interior de Lugo, o interior da Coruña, e onde temos, e o Deza, no norte de Pontevedra, é onde temos un maior peso hoxe do espacio agrario, e mesmo a superficie cultivada dedicada a pastos hoxe é significativamente superior a que había hai 30 ou 40 anos, porque se deu un proceso de implantación de pastos en antigos terreos de monte con certa relevancia. En todo caso, temos esas 3 grandes Galicias en canto aos usos da terra. Non vos pido ningún esforzo de memorístico, pero despois veremos como se ubican os montes veciñais, en que zonas predominantes en relación con iso. Bueno, simplemente isto, casi me vou saltar, simplemente quería destacar con esta diapositiva seguinte que esa evolución e esa situación actual dos usos da terra orixinou enormes problemas tanto económicos como ambientais. Sin pararme, económicos, por qué? Dificultou a viabilidade económica de gran parte das producións agrarias, de gran parte das explotacións, e, ademais, levou a que se consolidara un modelo dentro daquelas explotacións máis dinámicas que querían medrar, que estas tuveran que facelo pola vía dunha crecente intensificación. Vese moi claro no caso do leite. Máis vacas por hectárea, máis produción por hectárea, a costa dunha dependencia cada vez maior da importacións de alimentos para o gando. E tamén outro problema de tipo económico é que levou a desaproveitar gran parte do potencial productivo das terras de monte, tanto para a madeira como para outros bens. E, ao mesmo tempo, esa evolución, esa parte do problema da terra, orixina crecentes problemas ambientais. Básicamente, problemas ambientais que se derivan de que en Galicia dase unha situación que a todo observador exterior le chama a atención e é que aquí conviven, no conxunto de Galicia, pero moitas veces mesmo no mesmo concello ou incluso na mesma parroquia, conviven 2 fenómenos. Unha crecente intensificación productiva nunha parte pequena do territorio, o que orixina problemas de contaminación das augas, de agotamento de fertilidade dos solos, que observamos en moitas das comarcas leiteiras. E iso convive co abandono de grandes extensións, o cual crea en gran medida o caldo de cultivo para os incendios forestais. Non digo que sexa causa única, hai moitos factores, pero crea as condicións estructurais que están na orixe de gran medida do problema dos incendios forestais. Bueno, esas deficiencias nos usos da terra, estou ainda no apartado introductorio, pero trato de ir rápido. Esas deficiencias nos usos da terra, na miña opinión, e todo o que levo dito, e máis o que vou dicir a partir de agora, é discutible. Por tanto, non reiterarei isto é discutible, isto pode ter, pero, na miña opinión, esas deficiencias no uso da terra, en gran medida, teñen a orixe na pervivencia dunha estrutura da propiedade, sobre todo, dun marco institucional sobre os dereitos asociados á propiedade. Eu creo que o problema non é tanto a distribución da propiedade da terra, son como está regulado os dereitos que teñen os propietarios das terras. Eu creo que, en gran medida, o problema que arrastramos de deficiencias nos aproveitamentos da terra teña a súa orixe no mantenimento dunha estrutura da propiedade e, sobre todo, dun marco institucional sobre a propiedade da terra que é máis disfuncional, porque non se adaptan á realidade e ás necesidades actuais que ten a sociedade galega. Nese contexto, os montes veciñais de Monte Común son unha realidade relativamente singular. Eu creo que tamén teñen un problema de adaptación do seu cadro normativo, do seu marco institucional ás necesidades actuais do aproveitamento dos montes veciñais, pero o tipo de problemática é moi diferente do que sea no resto das superficies. En concreto, se nos centramos nas terras de monte, lembrade dos 2 millóns de hectáreas, 2/3 do territorio galego,
Hoxe é necesario distinguir tres tipos de superficies según a estrutura da propiedade e tamén según quen fai a xestión das terras, tres tipos de superficies que teñen problemáticas distintas e, por lo tanto, requiren tamén medidas moi diferentes. Eu, realmente, non falo da pública, deixo de lado a escasa propiedade pública, esos montes que son de propiedade pública, e o que me parece necesario é subdividir dentro dos montes particulares, os montes propietarios individuais, aqueles que están aínda integrados en explotacións agrarias e os que non. Pois daí saen os dos tres tipos en vez de dous, de propiedade particular, montes veciñais. En primeiro lugar, temos as terras de monte particular que están integradas en explotacións agrarias. Cada vez, históricamente, o monte particular estaba integrado en explotacións agrarias, en parte disso. Hoxe, a estimación que eu fago é alrededor do 9% do territorio. 250, 260.000 hectáreas. Estas son terras, non me vou parar porque aquí centrámonos máis nos montes veciñais, pero o problema fundamental que teñen é unha forte división da propiedade e unha pulverización parcelaria igual ou máis intensa da que hai nas terras de cultivos. Teñen unha ventaxe e é que a súa movilización productiva, ben sexa para a produción de madeira, para usos agrobandeiros ou para outros aproveitamentos, a súa movilización pode ser realizada por agricultores que continúan en activo e continúan no territorio. Segundo lugar, temos, comentaba antes Balboa, eu coincido, o que é o gran problema o máis difícil de resolver, sendo difícil dos montes veciñais. As terras de monte particular que están en mans de propietarios non agricultores e dos cais tamén engado aí, só unha ínfima minoría se aproxima ao que podemos chamar un silvicultor, e moito menos un silvicultor profesional. Aquí está casi o 40% do territorio galego, alrededor de 1.200.000 hectáreas, e son superficies que se enfrentan a dos grandes obstáculos para un adecuado aproveitamento. Por un lado, a súa propia estrutura da propiedade e a estrutura parcelaria, o mesmo que nas anteriores, pero iso únese que a inmensa maioría dos propietarios están totalmente desvinculados do cuidado das terras. En Galicia temos un segmento do que podemos chamar silvicultores profesionais dentro destes propietarios non agricultores absolutamente ínfimo, na miña opinión. Estou disposto a discutilo, pero a propia dinámica dos investimentos privados no sector forestal avala o que digo. E tamén estou disposto a discutir isto. Consecuencia é que son terras con enorme dificultade para constituir unidades de producción viables e, ao mesmo tempo, cunha gran debilidade do segmento de silvicultores profesionais que serían os que podrían mobilizar estas terras, non só as da súa propiedade, senón outras a través de fórmulas de cesión. Finalmente, temos os montes veciñais en man común, que é como é, nos que me vou centrar. Saltome estas notas básicas. Simplemente dicer que no seu caso non hai un problema de tamaño nin de fragmentación en xeral, pero os problemas son de outro tipo. Básicamente teñen que ver coa base sociodemográfica da maioría das comunidades, coa desvinculación da maioría dos comuneiros do aproveitamento das terras, non viven diso, e, por tanto, a súa actividade non está ligada ao aproveitamento do monte, e a inadecuación das fórmulas para a posta en produción destas superficies, cual ten que ver co marco institucional. Perdona, non mirei a cara empezar a organizadas para ser... Bueno. Centrado xa nos montes veciñais. 5 pinceladas, podría multiplicar os datos, pero 5 pinceladas sobre o que é a realidade actual dos montes veciñais. Supoño que a maior parte dos presentes, que moitos coñezo, isto vai vos sonar lugares comuns, entón, se vedes que tal, desconectado en canto fago estas apuntes moi elementais. En todo caso, decía 5 flashes sobre o que é a realidade actual dos montes veciñais en Mancomún, en Galicia. Primeiro, trátase dun tipo de superficies que teñen un elevado peso, ocupan unha parte significativa do territorio galego, pero teñen unha distribución no territorio moi desigual. O seu peso relativo é moi desigual dunhas a outras comarcas galegas. Concreto, aí recollín datos recentes do Rexistro de Montes Veciñais da Consellería do Medio Rural. No ano 2011 contabilizábanse unhas 3.300 explotacións con perto de 680.000 hectáreas. Eso é o 23% do territorio galego. Os montes veciñais ocupan ao redor dun terzo do que habitualmente se clasifica en xeral como superficie forestal, ou diría mellor superficie de monte, un tercio deso e ao redor dunha cuarta parte do territorio galego. Pero xa podedes ver aí que o seu peso xa a nivel provincial é moi diferente. O maior peso relativo dase nas dúas provincias meridionais, Ourense e Pontevedra, aínda que cifras absolutas onde temos máis superficie de monte vecinal é en Ourense, de novo, e en Lugo.
Pero iso o que esconde contrastes moito máis fortes a nivel comarcal e municipal. É dizer, en poucas palabras, isto xa non me lembro de quen que traballo tomei, se non citaría a fonte, non fun eu que elaborei o mapa, en todo caso que recolle a porcentaxe da superficie municipal que está ocupada por montes veciñais en man común. E o que nos mostra é que este tipo de superficies, a propiedade comunal en Galicia, concéntrase ao sur dunha liña imaginaria que iría desde Fisterra, tamén iría casi desde Muros, até a Fonsagrada. E dentro do que queda ao sur diso, só están prácticamente ausentes ou totalmente ausentes os montes veciñais no Deza, no norte, nordeste de Pontevedra, e no cuadrante noroccidental de Ourense. Do Carballiño até chegar ao Miño. Bueno, vedes, para os que non, isto non o sitúe, a cousa sería daqui para baixo, a liña sería daqui para baixo, e aquí está o Deza, e aquí o cuadrante occidental de Ourense. Bueno, este é o primeiro flash, por tanto, ten un elevado peso territorial, pero cunha presencia moi desigual. Fixadevos aquí que hai concellos na parte sudoriental de Ourense e na sudoccidental, na Baixa Limia, onde a porcentaxe ocupada polos montes veciñais supera en todos a mitad do territorio. E hai concellos onde máis das 3/4 partes corresponde a montes veciñais. Segundo flash, son unidades con unha elevada superficie media. A media que sae con estes datos máis recentes anda ao redor das 205 hectáreas, da igual hectárea máis, pero menos, e máis da metade da superficie veciñal está en montes de máis de 500 hectáreas, porque hai tamén grandes desigualdades no tamaño dos montes veciñais. Terceiro flash, ademais do peso productivo, da súa importancia como recurso productivo, estamos ante un tipo de propiedade cun gran peso social. Aí menciono estimacións que fixéramos a finais dos 90 nese estudo do Grupo dos Comuns, nese proxecto. A partir da información que recollemos, estimábamos que cada comunidade contaba, variaba moito dunhas a outras, pero a media que saía era duns 50 comuneiros, o que supoñía un total, naquela altura, duns 150.000 fogares en Galicia que estarían vinculados, porque non son persoas, son fogares, o cual supoñía ao redor do 15% da poboación galega que estaría ligada á propiedade. Tomada como unha mera aproximación e xa antigua, pero que non hai, eu non coñezo intentos de estimación máis recentes. En todo caso, sobre todo ali onde teñen maior presencia no territorio, como acabamos de ver, trátase de superficies que non só son un importante recurso productivo, senón que as comunidades de montes son seguramente a estructura de socialización máis sólida, máis potente. Cuarto flash. Encontramos montes veciñais en contextos demográficos e socioeconómicos moi diferentes. Antes víamos a ubicación xeográfica. Se cruzamos iso con algunhas variables demográficas e socioeconómicas, vemos que unha grande parte, a maior parte dos montes veciñais están en comarcas de montaña, entre as que sufren unha maior regresión demográfica e económica, o caso do este sur de Ourense, as serras orientais de Lugo, interiores de Pontevedra, a zona da dorsal, de Covelo. A maior parte dos montes veciñais están en comarcas deste tipo, pero encontramos tamén, e teñen unha presencia moi importante os montes veciñais, en zonas costeiras e periurbanas. O caso do Barbanza, cita aí, das comarcas de Pontevedra ou Vigo, o Baixo Miño ou o Condado e Paradanta, que están cada vez baixo influencia máis da área urbana de Vigo. Non sei se aquí se pode ver, aquí recollen de novo o mapa onde sobre a ubicación dos montes veciñais. Este azul recolle as densidades demográficas, no ano 2007, pero... E o dali é o mapa dos tipologías segundo os usos. Ben, se pegades un vistazo simultáneo aos tres, veredes que na parte dos montes veciñais encontramos aquí, que se corresponde coas zonas con maior despoboamento e ao mesmo tempo, no que os colegas Corbella e Vicente nos llevaban como rural abandonado por las tendencias dos usos do sur. Pero tamén encontramos unha presencia moi importante de montes veciñais. Aquí, isto sería a zona máis do dorsal, pero zona de Vigo, Pontevedra, Baixo Miño. Cando paranta que se podedes ver densidades demográficas altas, moitos deles son montes periurbanos, senón baixo unha influencia urbana cada vez maior, e que entrarían aquí dentro do que é o rural urbanizado e forestal. Montes sometidos a unha presión de diferentes usos notable, sobre todo, digamos, unha presión de usos forestais, por un lado, máis tradicional, e unha presión cada vez maior de usos urbanos.
podemos multiplicar aquí as anécdotas de que tipo desta presión de usos urbanos. Calquera que vai a Vigo e a zona do Baixo Miño pode ser testemunha. A propia Universidade de Vigo está nun monte veciñal, por poñer un exemplo plástico para alguén que vexa isto desde fora de Galicia. Quinta e último flash descriptivo. Non me parei no dos usos e aproveitamentos, onde tamén temos unha enorme diversidade, pero sobre isto quero estenderme despois máis no plano de propostas que no plano de describir o que encontramos hoxe. O quinto e último flash que quería destacar é que nos montes veciñais e Mancomún encontramos hoxe unha gran diversidade de formas de xestión. Hai desde os que son xestionados directamente pola comunidade, os que están baixo distintas formas de cesión cedidas a persoas ou empresas, a veces propios comuneiros e a veces empresas externas, e depois están os xestionados directamente pola administración. E o que me interesa salientar é que hoxe mantense unha forte presencia da xestión pública dos montes veciñais. Os montes veciñais son unha propiedade privada colectiva, pero unha porcentaxe moi elevada, desde fai décadas, ven sendo obxecto dunha xestión pública e hoxe sigue tendo un elevado peso relativo a xestión pública. Aí recollevos os datos que recopiláramos nese proxecto do Grupo dos Comuns a finais da década dos 90, en números redondos, o que obtiñamos é que algo máis da mitad dos montes veciñais tiñan consorciado, conveniado unha parte da superficie e a superficie, baixo convenios ou consorcios, por tanto, xestionada pola Administración Forestal, agora a Xunta de Galicia, a superficie xestionada conveniada supoñía o 45% do total da superficie dos montes veciñais. E ao lado puxemos cifras máis recentes, no documento previo para a elaboración do novo plan forestal, bien estas cifras, sobre a superficie forestal de xestión pública que hai hoxe en Galicia. Creo que as cifras corresponden a 2015. En concreto, no caso dos montes veciñais, siguen xestionados, ahora creo que se denominan contratos de xestión pública, con o que antes chamamos consorcios convenios, siguen xestionadas 250, algo máis de 250.000 hectáreas das 680.000 que comentábamos antes. Cerca do 40% do territorio. Por tanto, é certo, sempre se repite, en Galicia casi non hai propiedade forestal pública. Pero non se debe asimilar iso con que non hai terreos nos que a responsabilidade da xestión corresponde desde hai décadas aos poderes públicos. Que é realmente o relevante, non tanto a propiedade nominal, senón quen é o responsable da xestión e da situación. E podedes ver que a superficie é considerable. Sumando os montes veciñais e outro tipo de superficies que son xestionadas desde o ámbito público, suman 315.000 hectáreas, como vedes aí. Ben, pasamos, todo isto sería sobre o presente, pasamos agora ao que eu podía decir unhas pinceladas sobre o futuro. De entrada, o que pretendo aquí é facer algunhas consideracións e, por tanto, métome xa no terreo do máis normativo, de decir o que eu creo por onde deben ir os tiros, máis que seguir describindo a realidade actual. E a pregunta, o que me quero referir, basicamente, que papel poden xugar estes superficies comunais no futuro do medio rural galego, se que poden xugar algún e de que tipo ese papel. Para abordar isto, creo que hai que, primeiro, aclarar sobre algunhas cuestións que eu chamaría de enfoque ou perspectiva. E o que digo, a partir de aquí, de máis discutible do que dixen até agora. Primeira cuestión de enfoque ou perspectiva. Creo que Galicia necesita, e que ninguén se asuste pola palabra, unha reforma agraria, urgentemente. É dicir, o modelo de xestión de terras que vimos tendo nas últimas décadas e o marco institucional ligado aos dereitos asociados á propiedade da terra están nos levando a problemas cada vez maiores, que até agora fomos cubrindo eses problemas con gasto público, pero que eu dubido que no futuro podamos seguir cubrindo con gasto público. Por exemplo, as deficiencias na xestión privada das terras e o risco de incendios que se orixina, até agora cubrímoslo con fondos públicos para, digamos, o que debería ser unha responsabilidade da correcta xestión desas superficies. Iso poderá aguantar mentres haxa diñeiro para seguir tendo un dispositivo do custe do que nos vimos permitindo nas décadas recentes. Bueno, dados eses problemas os que orixina ese modelo de xestión de terras e o marco institucional ligado á propiedade da terra, decía que considero que é imprescindible unha reforma agraria, pero non unha reforma agraria centrada na propiedade, senón nos usos. O obxectivo non é mudar a estrutura da propiedade, sino lograr, sin tocar a distribución nominal da propiedade, lograr mobilizar productivamente a terra. E iso non esconde a ninguén que se require recortar boa parte dos dereitos asociados á propiedade privada. Condicionar que se pode facer e non se pode facer.
Dentro desa reforma, eu creo que deben entrar e cun papel moi importante en algunhas comarcas os montes veciñais. E segunda cuestión inicial de enfoque ou perspectiva, eu creo que os montes veciñais, en xeral as terras de monte, non poden seguir contemplándose, como sigue sendo a visión predominante nas políticas públicas en Galicia, non poden seguir contemplándose desde unha perspectiva sectorial forestal, propia do século XIX e da primeira metade do XX. Simplemente, se nos queremos adaptar as tendencias a nivel europeo, o adecuado é ver os montes veciñais como un recurso para o desenvolvemento das áreas e da poboación das áreas rurais e para a ordenación do territorio. Dito simplemente, a perspectiva para contemplar o futuro dos montes veciñais non debería ser a sectorial forestal, senón a rural territorial, entrando dentro desas actividades no medio rural, con protagonismo importante, obviamente, as actividades forestais. Se adoptamos esa perspectiva de que debemos contemplar os montes veciñais como elemento dun futuro desenvolvemento rural, o aproveitamento dos montes veciñais en común debería ser parte non debería ser un obxectivo en sí mesmo, senón elemento para contribuir a un obxectivo de maior alcance, un obxectivo global. E qual é ese? Dito de forma simple, configurar un novo medio rural que este adecuado ás necesidades actuais da sociedade galega. E que requisitos debería cumprir? Simplifico moito. Eu creo que dous requisitos fundamentais. Por un lado, ten que ser un medio rural capaz de ofrecer á poboación que vive nel uns niveis de renda e unha calidad de vida equiparables a las áreas urbanas. Cos matices de diferencias, pero unha igualdade de dereitos. Non digo que tenga que ser igualdade de realidades. Ese é o primeiro requisito. E o segundo é que para que sexa capaz de xerar renda adecuada para a poboación, o medio rural ten que responder ás demandas que a sociedade fai actualmente aos espazos rurais. Producir e ofrecer aquilo que é demandado para a sociedade. E que demandas encontramos? Simplificando moito, temos por un lado as funcións máis tradicionais, suministro de alimentos, de madeira, outras materias primas. Función máis tradicional dos espazos rurais. En segundo lugar, temos a produción de outros bens e servicios diferentes dos tradicionais que son retribuídos polo mercado. Aí temos desde produción de enerxías renovables, pequena industria, artesanía, produtos máis ligados ao territorio, turismo, ocio. E temos, despois, dous tipos de funcións que, despois, para irme algo máis nisto, non son retribuídas polo mercado. Podemos chamar función social territorial, de contribuir a xerar emprego, a fixar poboación e o equilibrio territorial nas áreas rurais, e a función ambiental, contribuir á conservación da paisaxe e o medio ambiente. Ben, o medio rural do futuro, se que non que sexa viable, ten que ser capaz de responder a estas demandas e ter a súa base económica para que vivan adecuadamente os seus residentes no cumprimento destas funcións. Se aceptamos isto, do punto de vista dos montes veciñais, dedúcese, por lo menos eu deduzo inmediatamente, que é necesario reconstruir un aproveitamento diversificado, un aproveitamento multifuncional dos montes veciñais en mancomún. Como que había no sistema agrario tradicional? Non. Eu non son dos que idealizo o pasado, basicamente porque son un rapaz de aldea que me criei a finais dos 60 e a principios dos 70. E non idealizo o que un vive de rapaz sempre idealiza, pero as condicións materiais de vida que existían no rural galego, non a idealizo. Entón, non estou falando de ningún retorno ao pasado, pero sí reconstruir un aproveitamento funcional destes espacios adaptado ás condicións e ás demandas actuais da sociedade. E nese aproveitamento teñen cabida e deben ter cabida usos moi diferentes, como recollo aí, desde a produción forestal como madeiras de crecemento rápido, a produción de madeiras de calidade, a produción gandeira extensiva, o aproveitamento da biomasa e outra fonte de enerxía renovable, funcións ambientais, uso recreativo, e podríamos multiplicar pequenos frutos. Si me interesa destacar unha cousa, deses aproveitamentos, os que figuran aí, de outros moitos que poderíamos poñer, os que implican produción de bens e servicios con destino ao mercado teñen que ser retribuídos polo mercado. E, polo tanto, bense son os propietarios, as comunidades de montes, ou persoas ou empresas as que cedan as terras, incluídos comuneiros individualmente, teñen que ser capaces de obter bens con saída no mercado. Aquí funciona o mercado. E, por tanto, teñen que responder a unha demanda real no mercado. Pero existen funcións dos montes veciñais en mancomún, igual que en xeral do espacio rural,
que cada vez son máis demandadas pola sociedade, o que antes denominaba funcións sociais, funcións ambientais, que non paga o mercado, nin pode pagar o mercado por as características desas funcións. Por lo tanto, estas teñen que ser, se queremos que as cumplan, os montes veciñais, igual que en xeral o espazo rural, teñen que ser retribuídas polo conxunto da sociedade a través de transferencias públicas. E poño aí, non concebidas como axudas benévolas, estes pobriños hai que darles, porque mira tú, rural, bastante desgracia teñen, que hai esta concepción a veces. Non, transferencias públicas concebidas como a forma de que o conxunto da sociedade paguemos funcións que demandamos e que non paga o mercado. E que deberemos retribuir de algún modo a aqueles que as ofertan. En todo caso, eu creo que compre ter claro un principio, e aquí sí que quería por lo menos chegar, se as diapositivas que me quedan, se despois fora un mal de tempo, non me traumatizaría saltarlas. Sobre o que acabo de decir, sí compre ter claro un principio, que é moi simple. Todo o que queiramos que produzan os montes veciñais en Mancomún ten que ser pagado por alguén. E, por lo tanto, ten que responder a unha demanda social real. E, nese sentido, non serven nin os aproveitamentos impostos aos propietarios sin unha adecuada retribución, do cual temos moitos exemplos. Máis recente, todo o desenvolvemento do sector eólico en montes veciñais, por resumir. Iso non serve, pero tampouco serve outro tipo de situación que encontramos cada vez máis frecuencia. As alternativas puramente voluntaristas, que non contan con viabilidade económica se se trata de producir bens para o mercado, ou non responden a unha demanda social con posibilidade real de ser retribuída a través de transferencias públicas. Eu creo que compre ter claro todo o que non sirve decir, eu teño unha idea boísima para... Porque iso que acaba xerando é frustración nas propias comunidades. E moi difícil despois chegar con outros proxectos alternativos. Dito de outro modo, a hora de formular as alternativas para os montes sobre usos, aproveitamentos, producións para os montes veciñais en Mancomún, é fundamental que, ademais dos factores de oferta, teñamos en conta os factores de demanda. Eu estou bastante canso de escoitar, pero isto é en xeral para o medio rural galego. Aquí podíase producir isto, porque ten recursos. E que? E tes a quen venderlle o que vas producir? A pregunta non é só para que sirven estas terras que poden producir, senón, hai demanda ou perspectivas de que haxa demanda para eses bens ou de que eu sexa capaz de chegar ali onde hai demanda? É unha pregunta imprescindible e que eu creo que moitas veces se esquece. O discurso este de Galicia ten recursos para producir non sei que, ben, e iso tes forma de colocarlo no mercado en condicións adecuadas. Bueno, poñía isto aquí, que é un nivel de desenvolvemento teórico infinitamente inferior ao que eu vi na intervención de José Miguel na parte que poden percibir, pero era simplemente para persoas que non estedes familiarizadas con estas cuestións no ámbito económico. Podes establecer unha tipoloxía simple sobre os bens que poden producir os montes veciñais en Mancomún e en función dela acabo. Vale, bueno. Pois entón, cabe esta tipoloxía entre bens privados puros, bens públicos puros e os tipos intermedios, referirse a que se collemos os bens, entiendo en sentido amplo, que se producen, podemos clasificarlos según a exclusividade ou non do consumo, é dicir, se o feito de que eu use iso impide que outro use tamén, e a posibilidade de, non, exclusividade no consumo, se eu podo excluir e dicir, isto só poden aproveitar os que se determine que poden aproveitarlos. E rivalidade do consumo, se o feito de que eu me aproveite de algo implica que outros non poden aproveitarse. En base a iso, os bens privados puros é onde se dan as dúas situacións e o extremo contrario é os bens públicos puros. Bueno, según o tipo de bens do que falemos, o que quero destacar aquí, según o tipo de bens dos que falemos, a vía a través da cal se poden xerar rendas para os propietarios dos montes, neste caso as comunidades de montes veciñais en Mancomún, son diferentes. No caso dos bens privados puros, destinados ao mercado, a renda vai depender das precios e os custos de produción dese ben e da capacidade que teñan de negociación as comunidades. Se elas non aproveitan directamente, capacidade de negociación coaqueles que van a aproveitar. E, en cambio, no caso dos bens públicos puros, a renda para as comunidades, se que existe, que hoxe non existen prácticamente ningún destes bens, dependerá ten que proceder de transferencias públicas. Por tanto, dependerá do establecemento de mecanismo de redistribución ou de remuneración adecuada do ámbito público. Concluindo xa, bueno, o que quería destacar é no caso dos bens destinados ao mercado, dous apuntes. A hora de baixar o concreto, é moi importante ter como perspectiva a cadea productiva, non centrarse só na obtención
de materia prima. Que quero dicir con isto? A posibilidade real de desenvolver os distintos aproveitamentos potenciais dos montes veciñais vai estar moi condicionada polo desenvolvemento que teñen en Galicia as cadeas productivas deses bens. Por exemplo, pequenos frutos silvestres. Se se desenvolveran pequenas industrias moito máis sólidas, con capacidade de elaboración de conservas vegetais ou doces a partir de aí, iso iba a tirar moito máis. Estamos vendo en parte iso coa castaña nos últimos 10 anos. Houve un certo desenvolvemento pequeno de cadeas productivas e, sobre todo, de cadeas de comercialización que compran a materia prima e da que exportan, digamos, sin transformar a maior parte delas. Entón, ter sempre claro que a perspectiva ten que ser o conxunto da cadea productiva. E a renda que finalmente obteñan as comunidades de montes dependerá da capacidade que teñan para inserirse, para insertarse en condicións favorables nesas cadeas productivas. Como? A través de iniciativas directas da propia comunidade ou a través da capacidade negociadora que teñan coaquelas persoas ou empresas interesadas en aproveitar as terras. E outro apunte, e casi vou concluir aquí, é a necesidade, ou por menos considero a necesidade de priorizar as iniciativas ben de axentes do territorio, sería o preferible, ou iniciativas que maximicen a xeración de emprego e de renda para a poboación da zona. E neste sentido, fago un apunte que é discutible. Desde algunha comunidade, ou de moitas comunidades de montes, se pode discutir. Eu creo que, dadas as características dos montes veciñais en Mancomún, que son algo máis que un recurso productivo privado, aínda que son privados, privado colectivo, dadas as características dos montes veciñais en Mancomún, o elemento a maximizar nos aproveitamentos que se desenvolvan nestas superficies non debería ser tanto a renda que obtén directamente a comunidade, senón a renda e o emprego que se xera para o conxunto da poboación da zona. Digo isto porque a veces non pode levarte non a mesma decisión. Quen paga máis por o arrendamento das terras, non é quen acaba xerando máis. Eu creo que debería ser este o criterio. Deixo as propostas, como decía, además, que eran bastante planas e no debate supoño que irá algo disto, e para non aumentar a miña fama de que sempre me estendo de forma exagerada, deixo isto das propostas, en todo caso, deixo aí de fondo.